Pero por que lle molesta que fagamos hospitales públicos en Galicia, señoría? E que acaso non pode aceptar que o Partido Popular sexa o partido que máis hospitais públicos fixo na comunidade autónoma na súa historia, señoría? E que acaso non pode aceptar que levamos sete hospitais durante a crise económica, sete novos hospitais, o hospital reformado?